Dos clásicos podemos aprender moito. Así Platón fai uns 2500 anos nun dos seus consellos dicíanos que neste mundo prácticamente todo está inventado e o que hai que facer é copiar aquilo que sexa mellor adaptando os condicionantes de cada lugar. É moi preocupante o que está acontecendo co patrimonio arbóreo nas cidades e vilas de Galicia, situación que se agrava nestas datas, pois esquecémonos do rigores do verán. As motoserras tallando polo pé as poucas árbores que temos ou decapitándoas é unha das imaxes máis cotias. Terciados e decapitacións sen xeito, sen seguir ningunha norma das aconselladas polos tratados de arboricultura ou alo menor dunhas mínimas nocións de como se deben tratar as árbores urbanas. As árbores estorban e as que teñen a sorte de deixalas sobrevivir eliminan as súas polas e impoñen unha estética tipo farola isabelina ou candelabro. Esta maneira de proceder causa graves feridas ás árbores, sendo atacadas por todo tipo de enfermidades fitosanitarias, virus, bacterias, fungos, podremias, necropsias. En pouco tempo, moitas das maltratadas se enferman e acaban morrendo coa perda dun patrimonio vivo de incalculable valor patrimonial, cultural, etnográfico, histórico ou emocional. Mais son moitas as cidades que levan adiante boas prácticas no cuidado e protección do seu patrimonio arbóreo, cidades das que nós debíamos tomar exemplo. Hoxe falo de dúas destas cidades, seguindo o consello de Platón e tendo en consideración a emerxencia climática, hai unha cidade que está copiando a Londres. En París están traballando para evitar as denominadas illas de calor, repoboando de vegetación o seu centro urbano, que cada vez é máis hostil para o ser humano. A capital francesa comezou a plantar o seu primeiro bosque urbano co fin de converterse nunha das cidades máis verdes de Europa. Esta fraga urbana contará, entre outras especies, con carballos, freixos, pradairos, cereixos silvestres, bidueiras. Dixo a alcaldesa da cidade da Luz que isto reducirá considerablemente a contaminación do aire e o efecto illa de calor. Pode que sexa moi pretencioso chamarlle o primeiro bosque urbano, pois como ben apuntan ambientalistas, un bosque é un ecosistema, non só son un grupo de árbores plantados rodeados de asfalto, mas debese recoñecer que é un paso moi importante. Xa o temos dito outras veces, as investigacións demostran que as árbores urbanas poden reducir as temperaturas entre 2 a 10 graus centígrados. Reverdecer as urbes venlle ben a París e a todas as cidades, tendo en consideración que nestes últimos 3 anos estamos tendo as temperaturas máis altas dende que existen rexistros meteorolóxicos. Dicía que na transformación verde de París usan como modelo a Londres, póndose como obxectivo que no 2040 alo menos o 40% das rúas parisienses sexan permeables sen formigón e estén cubertas de vegetación. Outro dos obxectivos é ampliar os carrís bici para que a cidade poida ser recorrida na súa totalidade neste medio de transporte sustentable. Hoxe París xa conta con máis de 1000 km de zonas ciclistas e con uns 350 km específicos de carrís bici. Agora xa se dá en falar das cidades esponxa e Londres é un dos exemplos dunha cidade esponxa. A alfombra verde ocupa o 60% do espazo urbano da capital británica. Os parques e xardíns existentes deben se sumar as 36 reservas naturais, as 12 granxas urbanas, dúcias de xardíns comunitarios, marismas e esteiros, e todo elo fai que Londres fora distinguida no 2019 como a primeira cidade parque nacional do mundo. París mírase en Londres, mira o seu modelo a seguir, modelo que podería servir non só para cambiar unha cidade, podería servir para cambiar un mundo cada vez máis urbanizado e necesitado de espazos verdes, de cidades humanizadas e máis sustentables. A pregunta que nos facemos é, vistas as prácticas que se levan adiante en Galicia con un total desleixo cara ao patrimonio arbóreo, onde as árbores sempre son un estorbo e no que se prima o formigón, o cemento, o ladrillo, co incumprimento incluso dos estándares mínimos que aconsella a Organización Mundial da Saúde ou a propia Unión Europea en canto a número de árbores e espazo verde por habitante, preguntámonos cal é o modelo das cidades e vilas de Galicia, en que se fixan para actuar desta maneira. O que se está claro é que urxe rematar con esta xenreira cruzada arboricida que nos empobrece como sociedade, nos empobrece como país.